que este é un programa de ilusións. Hoxe, se realmente hai algo que crea ilusión é a maxia. E hoxe temos connosco a todo un experto en crear ilusión. É un dos magos con máis proxección aquí en Galicia, o Mago Xacobe. Gracias. Amables, gracias. Bueno, estamos vendo un programa de cativos e seguramente moitos de vos preguntades que pasou, como empecé unha maxia, seguramente, digo. Pois eu empecé cando tiña máis ou menos a idade destos rapaces, pois un pouco maior, me dixeron unha vez que había un meigo que facía chover pedras do tellado. Eu non o crin, así que fun, me convidou á súa casa e me dixo que non me impacientara. Ali había unha mesa que co tempo me regalou. E cando me acheguei a ela, pasou o que ides ver. Patricia, ves conmigo? Forte aplauso para Patricia, que me vai a axudar a facer este xogo. Ponte por aí. Unha man dereita aquí. Vale? Despacio. Outra tamén. Concéntrate, vale? Este concentrar. E sempre vas a intentar tirar para arriba, vale? Intentar tirar para arriba? Sí. Unha. Dúas. Aplauso forte para Patricia. Dos bicos, quédate. Bueno, estoy impresionada. Estábamos con Sally con boca aberta, pero Alexis, Cristian, Eddie, Antonina... Bueno, Patricia ni che digo. A cara que puxo cando veo que podía levantar a mesa... Un pouco de sorpresa, verdad? En fin. Vas necesitar a axuda de Patricia? Sí, pero a túa tamén. Que sabía, se acabaras o espectáculo ou non, pero eu respeitei algo do meu nome, digo, pero, a ver, efectivamente, non, porque eu coincidí con Anda hai un par de anos. Algúns máis de, bueno, sí, 3 por aí. 3 anos, por aí. E lle dei o teléfono, e non me fixo caso, non me chamou. Pero teño guardado. Teño guardado, bueno, eso dicen todas. Pero, digo, o millor quere esposarse comigo, hoxe teño a posibilidade... Nunca me pediron así en público. Ah, no, é menos na televisión. Queres te esposar comigo? Pero, coido que a man hai que pedirlle ao pai, non? Bueno, non está el aquí, pero mira, a min isto de que me aten é algo que non, No, bueno, teño aquí unhas esposas, máis que nada por eso. Pero non teño a boneca tan pequerrechiña, que me dices? No, pero é para pulgares. Como que vas...? Sí, mira, vamos coller así, tiquití. E xa me colleches. Ai, pero está moi apretado. Está moi apretado. Tranquila que pode estar máis. Moi ben, esposada, Xa me podo ir con ela para casa. No, hai que decir que estas esposas son oficiales en Estados Unidos. A única forma de abrilas é cunha chave, cunha... Está aquí. Chave. Aí. Ah, no, espera. Está aí. Está aquí a chave. Bueno, espera, déxame dicir, Xacobe, cando te máis eu coincidimos hai 3 anos foi traballando, porque hai quen pode pensar mal. Efectivamente, Despois de poñerme unhas pasamos esposas... unha noite maravillosa. Sí, porque era unha cena, Era bueno, así. Entonces a única forma, quiero que comprobes que non ten ningún botonciño. Tú podes comprobar, Patricia, non, tamén, que non hai nada, forma de abrila. está agobiando a min isto. Bueno, vamos, a única forma de abrir é coa chave. Moi clariño, non sei se se ve. Ai, sí. Ai, aí, podo. efectivamente, moi ben. Gracias. Mira. Vouche
Pero que apretado, de verdade. Marcas. Me disculpas, verdad? Patricia, vouche pedir que quedes coa chave, e vou intentar hoxe, aquí no Pequeno Gran Show, batir o récord Guinness de liberación das esposas de Pulgares. O récord Guinness está en 29 segundos, vou intentar en 28. Entraría de forma automática, porque isto queda registrado na televisión, entraría no récord Guinness mundial. E aquí batirías o Guinness? O Guinness. No Está en Pequeno Gran 29 pico, vou intentar en 28, voume remangar, podes comprobar que non teño nada, se tocas estos dous dedos pasa un pouco. chávetela a ti, pon ademais así para que vexamos todos que haces. Efectivamente, Patricia. E vouche pedir, Yolanda, que ahora podes te vingar. Voume poñer as esposas así nas espaldas. Cerra aí. A ver, ai meu Deus. Aí un pouco. Voume ensañar, como fixeste conmigo. Tampouco fai falla que me deixes sin dedos. Aí está ben, aí sí, pobre, están todos. O que teño que facer agora é cronometrar o tempo que tardo. Temos que cronometrar todos o tempo, se non te importa poñerte así para non ver o truco, vale. Vou intentar escaparme, é moi serio isto, é moi serio. Tú tes un reloxo por aí, non tes as chaves. Bueno, da igual, vou intentar liberarme, todo o mundo contando, veña. 1, 2, 3, todo o rollo, veña, vai. 1, 2, 3, oe, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Nada, mira, mellor é que o deixemos, nada, pasamos de todo. Moitas gracias, aplauso para Patricia, dos niños. Un aplauso para Yolanda. Gracias, Jacobe. Outra vez será, nos esposamos tranquilamente, non? Bueno, ímolo deixar para falar noutra ocasión. Marcho.